Pois como cada venres, hoxe é tempo de faladoiro e, lóxicamente, a actualidade manda e, polo tanto, temos que falar cos nosos faladores de hoxe sobre ese anuncio, ese comunicado de ETA. Temos con nos a Miguel Cortizo, polo Partido Socialista de Galicia, Ana Pontón, do BNG, e Antonio Rodríguez Miranda, do Partido Popular. Hola, bo día. A primeira pregunta ten que ser obvia. Era o anuncio que agardaba, señor Cortizo? Bueno, creo que o que todos agardan é que se acabe a violencia, por tanto o anuncio é un bo anuncio, hoxe é un gran día, onte foi un gran día, pero que non hai que esquecer que isto abre un proceso difícil e complicado todavía e que vai a facer falta moita intelixencia, moito sentido común e moito acordo político e, sobre todo, ningunha mezquindade que neste tema tamén as ten habido. Pro BNG, este é o comunicado agardado? Bueno, creo que é unha moi boa noticia que haxa un anuncio por parte de ETA de un cese definitivo da violencia. Penso que isto que ten é que permitir que realmente en Euskadi se poda normalizar a súa vida política, que desapareza, polo tanto, o terrorismo e, sobre todo, que unha vez que desaparece este escenario de violencia se lle permita aos vascos e vascas que están reclamando neste momento o seu dereito a decidir que ese proceso se poda facer con normalidade, non? Por lo tanto, non entendo tampouco que haxa voces, non, que din que isto non é a noticia esperada, porque me parece que abre un escenario ben diferente e a aspiración de ter unha sociedade pois onde o terrorismo desapareza debería de estar por riba de outro tipo de consideracións. Pro PPDG, este é o comunicado agardado, señor Miranda? Pois mire, para nós é unha boa noticia que por fin ETA renuncie a impoñer o seu proxecto político a través da morte, a través do medo, a través da extorsión ou a través da violencia. Evidentemente o camiño non remata aquí, o camiño non rematará hasta que se disolva e entregue as súas armas. Por eso que creo que neste momento o primeiro pensamento que temos que ter é para todas esas familias que sufriron esta violencia durante tantos anos, para os profesionais das forzas e corpos de seguridade que tanto levan traballado e que deixaron a súa sangue nese traballo, e tamén para a xente da Administración de Xusticia. Esta primeira victoria é unha victoria de todos, de toda a sociedade española, de todos os demócratas, e creo que temos que seguir nese camiño. Esperamos que os pasos que faltan por dar se den razonadamente, aínda que, coincido co señor Cortizo, o camiño que aínda queda tampouco é un camiño fácil. Un camiño fácil que terá un camiño que non é fácil que de vostede que terá que acometer o seguinte goberno que sexa da cor política que sexa. Como considera vostede, señor Cortizo, que debería actuar o novo goberno ante esta nova situación? Bueno, que actúe con acerto, pero fora deso eu creo que fai falta moita intelixencia, moito sentido común e, sobre todo, interés de Estado, porque este é un tema que non afectou só o País Vasco, aínda que ali se teñan producido as situacións e os atentados máis difíciles, pero é un problema que afectou a toda España e, por tanto, creo que o sentido de Estado que non sempre houve neste tema, pero, sobre todo, acordo de todas as forzas políticas. Un goberno ten que facer isto dialogando con todas as forzas políticas, de acordo que as forzas, hai que procurar que as solucións sean maioritariamente acordadas, porque eu creo que ese é o sentir do país, o sentir da xente, e ao final hai que facer o que a xente pide. Preguntaballes antes se era o comunicado agardado porque hai quen día, temos fai poucos minutos mesmo aquí en directo a voceira de UPyD, a Rosa Díez, que facía referencia a que nin se pide perdón ás víctimas, nin se entregan as armas, en definitiva, que é un comunicado a medias. Eu o que diría é que, bueno, todas as opinións son respetables, aínda que parece que hai algunhas persoas que nun contexto no que se poda producir o fin da ETA, pois non están cómodas ou non han adaptado o seu discurso político a esa situación. Hai poucos días vimos como se celebraba en Donostia, non, unha conferencia internacional que tiña 5 puntos que penso que deberían de ser referenciais neste momento. Non falase de que tiña que haber unha declaración de cese definitivo da actividade armada, de que tanto os gobernos español como o goberno francés debía iniciar conversacións para tratar exclusivamente as consecuencias do conflicto. Falábase de que se deben dar pasos non no terreo da política, non no ámbito do que ten que ver co cese
e coa desaparición de ETA para analizar o conflito que hai en Euskadi, e creo que por a vía do diálogo, de que realmente se teña en conta a todas as partes, se pode abrir un escenario que, como digo, eu creo que ten que partir de que unha cousa é todo o que ten que ver co desarme e coa desaparición de ETA, e outra cousa moi diferente son as reivindicacións en clave política que non só ten a esquerda abertzale, sino moitos outros sectores da sociedade vasca, e que penso que neste momento se abre unha vía a que ningún goberno, nin o Estado español, nin o Estado francés deberían de negarse, porque eu supoño que ninguén terá medo a que un pobo poda decidir libremente. Traballe vostede a cabeza, señor Cortizo. Claro, é que eu discrepo profundamente. Primeiro, creo que hai que recordar que a ETA non hai que agradecerlle nada por este comunicado, porque ETA fai este comunicado porque está derrotada, acorralada e derrotada polos demócratas e polos defensores da liberdade. Por tanto, non hai nada que agradecerlle a ETA. Nada que agradecerlle a esquerda abertzale, porque puido ter feito moito antes moitas cousas e hasta hai nada, cando menos miraba para outro lado, cando máis era cómplice declarada do terrorismo. Por tanto, agora abres unha porta para todos. As ideas se poden defender en liberdade. Eu creo que a xente decide cada vez que vota, e hai que aceptar as reglas de xogo. E, por tanto, nesas reglas de xogo, tamén agora, aqueles que antes, por ser cómplices de ETA, estaban ilegalizados, pois xa non estarán si ETA deixa de ser ETA, desaparece, que eu creo que é o paso que hai que buscar, porque este é un gran comunicado, non é o gran comunicado é cando desapareza de todo, pero en todo caso eu creo que tampouco hai que ser mezquinos na valoración, porque evidentemente terán que pedir disculpas, por suposto que sí, terán que pedir disculpas, porque, insisto, non hai nada que agradecer, que deixen de matarnos, non temos que agradecer. Pero tampouco é cuestión de ser mezquino na valoración. E eu, por exemplo, creo que houve mezquindade na valoración da conferencia, ainda que eu non suscribo moito do texto da declaración do día, pero era un paso previo deste teatro montado para chegar a esta situación. Pois nese sentido acepto. Sí. Outra cuestión é que eu este de acordo, pero creo que estes pasos hai que valorarlos positivamente, porque significan moito. Señor Rodríguez Miranda, a quen lle favorece políticamente este anuncio? A alguén? Eu creo que isto ten que favorecer políticamente a toda a sociedade española, e aí non ten que haber divisións, nin ten que haber para nada tibiezas. Si é certo que efectivamente aquí utilizabas unha palabra moi exeitada e falábase de teatro. Efectivamente, aquí deronse nalgúns momentos pasos que foron un auténtico teatro, e para nós esa conferencia de paz que se celebrou fai poucos días efectivamente foi parte dese teatro. Este comunicado é o suficiente? Non. É un paso? Si é un paso. O feito de que alguén diga que deixa de atentar é un paso, evidentemente, e temos que valorarlo nesa medida. É suficiente? Non. Acabouse o camiño? Non se acabou aínda o camiño. Evidentemente, o camiño pasa porque o Estado de Dereito, porque a firmeza dos demócratas siga no mesmo camiño, todos xuntos. Este paso que se conseguiu é unha responsabilidade e o traballo conxunto da sociedade española e de todos os gobernos que tuvemos na historia da democracia, sin duda ninguna. Ahora, o camiño que temos que seguir solo ten que estar marcado exclusivamente pola lei. A lei é a que nos pon os límites e a lei é a que nos ten que dar os pasos que temos que dar a partir de agora. E calquer planteamento que este fora da lei, evidentemente, non pode ter cabida, porque, efectivamente, como aquí se dixo, hai unhas víctimas que están afectadas e esas víctimas teñen que estar protegidas pola lei. E os que estaban fora da lei, si queren que os atendamos, teñen que poñerse dentro da lei. Si siguen fora da lei, evidentemente terán que ter as repercusións da lei. Eu o que creo é que ninguén lle agradeceu nada a ETA, non? Non, eu digo porque parece que ahora aquí hai unha valoración de que alguén lle está agradecendo a ETA. Penso que unha cousa é celebrar que se tome unha decisión pola que todos e todas traballamos e que, por lo tanto, abre un escenario moi diferente en Euskadi. Creo que un escenario diferente no Estado español, porque hai unha aspiración de que un problema grave como é o terrorismo desapareza. Creo que a normalización da vida política, a eliminación da vía armada, pois é unha necesidade do conxunto da sociedade e, por lo tanto, eu creo que nese sentido hai que recoñecer que neste momento hai unha situación política e unha predisposición por parte de ETA diferente a que había en outros contextos. E se iso permite que desapareza a violencia, creo que se deben, sabendo que isto é un proceso e que efectivamente vai a ter que
que haber aí vai haber un proceso de negociación longo e que seguramente non vai a ser fácil e que vai a ter dificultades como tivo noutro sitio. Eu solo unha cuestión. A mí o que me sorprende é que se califique de teatro unha conferencia de paz como a que houbo en Donosti, onde participaron personalidades tan importantes, eu xa me vou a referir xa non como a Kofi Annan. Cando estas persoas interveñen en conflitos que hai en outras latitudes, aquí son venerados, son recibidos como persoas cunha capacidade non a hora de intermediar, non de poñerlle fin a conflitos que están enquistados e, sin embargo, cando participan en un conflito que hai precisamente no Estado español, pois esas persoas se di que non ten ningún valor e que veñen aquí a facer un teatrillo. Eu creo que con independencia de que se coincida ao 100% con esa declaración, que non é máis que unha declaración que fan personalidades en todo caso moi importantes no ámbito internacional, sentan unhas pautas e sentan uns principios que ou se acollen así ou efectivamente pode frustrarse este proceso. Aquí non había ningún conflito, aquí o que había era un problema de terrorismo. Bueno, ninguén dixo, un problema de terrorismo. Exactamente, ese é un matiz moi importante. Señor Rodríguez Miranda, ten 30 segundos e temos que deixalo aquí. Pero ten unhas vías as urnas que son as persoas. Aquí hai unhas persoas que non respetaban... Organizacións que non están legalizadas e que eu creo que porque apoyaban o terrorismo. Bueno, é cuestionable. Aquí, por exemplo, se legalizou un periódico que logo se demostrou que se ilegalizou sin ningún tipo de base legal. Entón, aquí hai dúas formas de actuar. Eu creo que ese tipo de cousas son moi graves. Con respeto á lei. E que unha cousa é a condena. Non, a xustiza dixo que non. Eu estou falando dun periódico que se pechou. É certo ou non que aquí hai unhas persoas que non respetaban a lei, que non respetaban as reglas democráticas, e que lle estaban impoñendo... Claro, estaban impoñendo a súa posición sobre os demócratas e sobre o imperio da lei. Por lo tanto, non podemos pôr en pé de igualdad como se efectivamente houbera un conflito entre dúas... Claro, estamos falando de que houve unha conferencia que se reuniron uns señores e que ali, nesa conferencia, se falou que había que solucionar un conflito. Señor Rodríguez Miranda, precisamente esa conferencia, deixamos aquí, esa conferencia foi no País Vasco, porque temos que ir ali en directo, por eso temos que deixar